hoxe na Coruña de novo hai marea, pero é unha marea branca de indignación, dende o Obelisco ata o Ministerio de Sanidade en Madrid. E dende aquí saludamos aos nosos compañeros en Madrid que ahora mismo están berrando delante do Ministerio de Sanidade. A nosa sanidade está en perigo e temos que loitar con todos os medios posibles, todos xuntos, para non perder o que temos e que costounos tanto tempo conseguir. Hai representantes da plataforma Cidadáns por a Saúde de Arteixo, dos sindicatos AGAP, a plataforma de afectados pola hepatite C, das marchas de sanidade e da coordinadora de privatización da sanidade pública da Coruña. Damos a palabra á compañeira Javier Hermo, os compañeros Javier Hermo e María de Mar Golpeda, a plataforma Cidadáns pola Saúde de Arteixo. Bos días, amigas e amigos. Pertenecemos á plataforma Ciudadanos pola Salud, recentemente creada en Arteixo. Pedimos ao Goberno a inclusión da vacina da meningite no calendario vacinal, para que así poida chegar de xeito gratuito a todas e a todos, sen facer ningunha distinción. Non queremos ser traficantes nin practicar turismo vacunal, indo a mercar a Portugal a vacina. Querémola ter aquí e querémola xa. Non podemos consentir que se estén a machacar os nosos dereitos. Queremos, xunto con todos vós, unha sanidade pública e gratuita. Soamente si loitamos xuntos poderemos conseguir converter o que hoxe empeza a ser un privilexio de uns poucos nun dereito de todos e para todos. Xuntos ímolo conseguir. Gracias. Buenos días a todos. A pocos meses de haberse registrado en el municipio de Arteixo 2 muertes por meningitis B, el gobierno sigue sin mover ficha y la vacuna Bexero sigue en archivo y reposo. No queremos promesas electorales a vísperas de unas elecciones. Queremos la vacuna y la queremos ya. Eso sí, en el calendario vacunal. Y todo esto es porque, ¿a culpa de quién es? ¡Los recortes do PP! ¿A culpa de quién es? ¡Los recortes do PP! ¿A culpa de quién es? ¡Los recortes do PP! Doy paso a mi compañera del tema de la hepatitis. Buenos días. El 19 de diciembre de 2014 se constituyó la Plataforma Gallega de Afectados por la Hepatitis C, con un único fin, que era conseguir la medicación para todos, eliminando restricciones, eliminando accesos que eliminando las restricciones que limitaban el acceso a tratamientos. Que el tratamiento fuese administrado a todos los pacientes sin tener en cuenta su grado de fibrosis, que no se atendiese a criterios políticos, que los únicos criterios que prevaleciesen fuesen los criterios médicos, que al fin y al cabo son los que importan en la salud. A partir de ese momento empezamos una lucha para lograr nuestros objetivos, una lucha en la que se incluyeron cantidad de movilizaciones, manifestaciones, presencia continuas en los medios de comunicación, colaboraciones con diferentes asociaciones. En el mes de abril se entra en vigor el plan estratégico, que lo único que era recoger nuestras demandas, ni más ni menos que eso. Desde ese momento nuestra labor se centra que todos los pacientes estén teniendo el acceso a la medicación, sea cual sea su grado de fibrosis, que no haya limitaciones ni por condiciones sociales, ni porque estés privado de libertad o seas una persona libre. Seguiremos colaborando, seguiremos estando presentes donde se nos reclame nuestra atención, donde queráis que estemos con vosotros.
Nuestro objetivo, al fin y al cabo, es simplemente defender la sanidad. Que la sanidad siga siendo una sanidad pública, una sanidad gratuita, en la que tengamos acceso todos, sin limitaciones de ningún tipo. Porque la sanidad, sabemos que la sanidad no se vende, la sanidad se defiende. Gracias. Os seus recortes, a nosa resistencia. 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 Non Máis mortes en Arteixo. Non máis mortes. En Arteixo. Non, non, non. A privatización. Non, non, non. A privatización. Non, non, non. A privatización. Non, non. Bueno, vai falar ahora a compañera dos sindicatos AGAP, Elizabeth Tosil. Bos días a todos, reconocer o mérito de todos, aínda que a causa o require de estar aquí con esta mañán de sol. Primeiro, presentarme, son a representante aquí de SAGAP, e un sindicato que de momento probablemente moi poucos coñezades, pero que esperemos que nos coñezades daqui adiante e que nos coñezades por cousas como esta. Explicarvos que si SAGAP está aquí é polo triple compromiso que ten. Primeiro, como sindicato, é o noso compromiso defender os nosos postos de traballo. Lóxicamente, temos dereito a elo. Igualmente temos dereito a traballar nunhas condicións dignas e non nun sistema de prácticamente esclavitud. E esas condicións dignas que reclamamos, facémolo para poder así mesmo ofrecervos un trato digno e ofrecerle un trato digno aos nosos pacientes, que todos o merecen e todos o merecemos. En segundo lugar, o noso compromiso é, como traballadores tamén, de defender o noso sistema sanitario. Non podemos calar todas aquelas situaciones que día a día vivimos, que coñecemos e das que somos conscientes, pois falar solo nos vai facer cómplices da administración, e non queremos ser cómplices, e non debemos ser cómplices. Debemos ter, agora, máis que nunca, suficiente valentía para denunciar, para contárvolo a vos. Creo que a única maneira na que podemos salvar este sistema é se o facemos xuntos, nós desde dentro e tamén desde fora. Creo que xuntos é a única maneira que temos. E como non, temos unha responsabilidade tamén como parte desta sociedade. Creo que é nosa obriga nosa como sociedade defender o sistema sanitario que durante moitos anos foi modelo para moitos países. Un sistema polo que pelearon moito os nosos pais. E un sistema que os nosos fillos non deberían perdonarnos que deixemos que acaben con el. Entón, é a nosa obriga loitar por conservalo e loitar por melloralo na medida do posible. Ese é o compromiso de SAGAP. Un compromiso por estatutos co traballador e co sistema público de sanidade. A sanidade non se vende, se defende. Saúde para todos. Bueno, ahora va a hablar en representación das marchas da dignidade Santiago Lamelo. Vaya atraco, camarada. Solo quería decir que, a ver, todos estos problemas
nin sequera son culpa do PP. O problema é que o sistema está sometido totalmente ao poder económico. O PP non é máis que o capataz do poder económico, e tamén o PSOE. Entón, para loitar contra este poder económico temos que traballar pola unidade nos movimentos sociais e todas as loitas para cambiar as cousas, non? Ahora mesmo están a privatizar a sanidade, tamén queren privatizalo todo, o sea, todo o que podan o queren privatizar para facer negocio, porque para o sistema o negocio está por enriba do que é o beneficio da cidadanía. As marchas da sanidade surden como un movimento unitario onde todas as forzas, tanto políticas como sociais, teñen cabida para protestar contra este sistema. Este sistema é moi poderoso e non o imos derrotar se cada un vai pola súa conta. Entón temos que traballar por esa unidade, traballar conjuntamente e loitar. Todas as loitas teñen cabida nas marchas á dignidade e se non acabamos esta unidade de toda a loita, non imos derrotar o sistema. E o sistema, como sabedes, é cruel e injusto. A sanidade non se vende, a sanidade se defende, o mesmo que a educación, o mesmo que a vivenda, o mesmo que as nosas vidas. Grazas. Todos no hallo, o todos o carallo. O todos no hallo, o todos o carallo. O todos o carallo. O todos no hallo. O todos o carallo. O todos o carallo. Bueno, antes de acabar el leer o comunicado final, queremos aproveitar a ocasión para enviar dende aquí unha mensaxe de apoio ao pobo grego que está a sufrir a presión intolerable dos especuladores e dos criminais do Fondo Monetario Internacional. O pobo galego e o pobo español estamos co pobo grego e dentro de pouco, xuntos, cambiaremos o rumbo da Unión Europea. Grecia está con nós. Grecia está con nós. Bueno, pasamos a ler o comunicado final. Hoxe xuntámonos nunha marea branca de indignación polo desmantelamento do noso sistema sanitario público. Unha marea que vai dende o Obelisco ata o Ministerio de Sanidade en Madrid. E esta marea non cesará ata recuperar o que é noso, un sistema público de saúde universal, gratuito e de calidade. Unha vez máis vémonos na obriga de sair á rúa polo peche de 1015 camas dos nosos hospitais galegos durante a tempada estival, 160 delas na Coruña, e porque seguen morrendo cidadáns con hepatite C, e porque moitas persoas teñen que ir a comprar as vacinas a Portugal as que poden, e sobre todo porque non imos quedar paradas ante este roubo organizado por especuladores coa compracencia e visto e prace do goberno de Núñez Feijóo. Pero iso sí, non pechan os concertos coa sanidade privada, o que supón un incremento do negocio para os empresarios amigos do PP e un castigo para as arcas públicas e para a saúde das persoas. Asistimos a un goteo constante de medidas encamiñadas ao desmantelamento do noso sistema de saúde. E non imos estar caladas, non será co noso silencio. Privatizáronse a historia clínica e receita electrónica, o sistema de citas, as telecomunicacións, o mantemento dos equipos sanitarios, a limpeza de enerxía, o catering de hospitais, a adquisición de equipamento tecnolóxico, os servicios de protección e radioloxía, esterilización de instrumental, oxigenoterapia, ambulancias, o Centro Oncolóxico de Galicia, a investigación, desenvolvemento e innovación, o Laboratorio Central de Galicia. Destruíronse 2094 postos de traballo. En atención primaria perderonse 193 postos de personal facultativo e 385 de enfermería. Non se cobren todas as baixas nin o personal de vacacións e non se restitúen as xubilacións. E se non detemos isto, acabará sucedendo o que ocorreu en Inglaterra. 12.000 mortes por atención deficiente polos que o goberno británico tivo que pedir perdón públicamente. Perdón por 12.000 mortes, deberían ser xulgados por criminais. Hai pouco vimos na prensa que o goberno dese país tivo que intervir en 3 das súas rexións polo desastre da privatización sanitaria.
Isto é o que sucede cando a sanidade se converte nun negocio, os cidadáns sofren as consecuencias e outros fanse ricos. E ata que a nosa sanidade volva as nosas mans e se deroguen as leis 15.1997 e 16.2012, así como o artículo 135 da Constitución que prioriza o pago da débeda por riba das necesidades básicas da población, nós seguiremos manifestándonos e informando a cidadanía de que a nosa saúde corre perigo mentre sigan gobernando estes especuladores. E chegados a este punto podedevos preguntar que máis podemos facer? Pois é moi sinxelo. Primeiro, presentar reclamacións por escrito en calquera centro sanitario por calquera demora, quedando con copia da mesma. Sabemos que están dando órdenes para evitar que reclamemos. Non queren queixas, pois xa sabedes, se non queren calgo, 3 cuncas. Enchemos os sergas de reclamacións, é o que lles doe. Se a vosa situación é grave, contactade con nós e axudaremos a exixir os vosos dereitos, os dereitos de todas e todos. E sobre todo, unídevos a loita, somos máis ca eles. Xuntos conseguirémolo, por unha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade. A sanidade non se vende, deféndese. A sanidade non se vende!